Eo Novo Río Natura Monbus, ponse las mans de Moncho Fernández e de José Luis Mateo. Con Mateo estivemos esta mañá durante a presentación dun campus. Na súa cabeza están as fichaxes que precisa o Obradoiro. Mateo recoñece que hai ofertas por algúns xogadores e quere un Obradoiro competitivo, sobre todo pensando na Copa do Rei do próximo ano. Selo anfitrión da Copa do Rei fai especial a próxima temporada e convida ao club a facer un esforzo. El presupuesto no va a bajar y bueno, trataremos de mantener tener o mejorar el nuestro poder adquisitivo, ¿no? En un año tan ilusionante como es el de la Copa del Rey. A idea é conservar a maior parte do equipo. No es sencillo tener una continuidad muy alta de jugadores, ¿no? Pero bueno, vamos a tratar de tener la máxima posible. Reter a Corbacho parece a día de hoxe o reto máis difícil. Alberto es un jugador que ha sido muy importante en la historia de nuestro club y bueno, veremos qué es lo que depara el mercado y dónde estamos todos dentro de un par de meses, ¿no? Otros clubes preguntan por jugadores con contrato en vigor. Hay una diferencia entre preguntar por un jugador o incluso hacer una oferta por ese jugador y que el jugador deje de pertenecer a tu equipo, ¿no? Ainda cos que están, siempre se puede mejorar. Sí, hay alguna línea que nos gustaría, en la que nos gustaría mejorar, pero bueno, vamos a ver si lo conseguimos. Vamos a ver si lo conseguimos. Pues Moncho Fernández atén novo xogador para esa temporada. Para as próximas dúas, trátase de Imantas Benchius, un ala lituano de 25 anos e 2 metros e 3 centímetros de alto. Chega da Liga Polaca do mesmo equipo que Adam Baczynski. No Trefis Sopot fixe unha media de 14,3 puntos por partido cuntino do 41% desde a liña de 3. Son xogador polivalente, pode xogar no 3, pode xogar no 4, con bo lanzamento, con o campo, arriba e abaixo. Un xogador que xoga con bastante enerxía, xuda no... axuda no rebote. Benchius chega para reforzar o xogo exterior do equipo. Asina por dúas temporadas. Avalado polos seus números na Liga Polaca, Benchius decantouse polo Obradoiro polas boas referencias que recibiu do club e, sobre todo, porque quería xogar na mellor liga de Europa. It was one of the most biggest challenge because also like I played in Lietuvos Rytas, we played in EuroLeague. I got some experience from there, but also here in ACB last season was 5 EuroLeague teams, 4 EuroCups, so it's the best league in Europe and it will be a very good challenge for me. Este que ven é Artem Pustoji, pivot ucraíno de 2 metros 16 centímetros, fichase do Río Natura Monbus. Xoga no Kimik do seu país, ten 22 anos e vai asinar col equipo obradoirista por 3 temporadas. Tres temporadas cedido polo Kimik. Ten de media 15 puntos e 6 rebotes por encontro. Río Natura Monbus anunciou unha nova fichaxe. Santiago Justa, xogador de perímetro de case 2 metros, ten 18 anos e procede do Real Madrid, co que disputou algúns partidos da Liga Endesa. Santiago Justa gañou a Euroliga Junior e o Campeonato de España. No Obradoiro creen que Justa acabará adaptándose co tempo a posición de escolta. Vai asinar por 3 temporadas. Haberá moitas caras novas, pero a filosofía e a esencia seguirá sendo a mesma. Con só 3 baixas confirmadas, pero da importancia de Corbacho, Rafa Luz e Cliva, pódese falar dun cambio de ciclo que Moncho Fernández acepta con naturalidade. Nos queremos xogadores que queran estar aquí, que entendan que o Obradoiro é un bo sitio para eles, que entendan que poden medrar con nos polo noso orzamento, pois non sempre podemos reter a todos os xogadores que nos gustaría, e entón as veces os cambios de ciclo, como ti dís, prodúcense por causas alleas a nos. Só 6 xogadores teñen contrato, polo que queda traballo para manter o bloque, apuntaralo con fichaxes ilusionados polo proxecto. Con Tyler Hoss, que apuntaba a Compostela nunha entrevista nos Estados Unidos. Si xoga baloncesto e é o rapaz e quere estar aquí, pois é un dos que cumple con esas premisas, pero igual que Tyler Hawks, moitos outros. Sempre reacio a falar de nomes propios, Moncho Fernández ten clara a folla de ruta do seu 6º proxecto, en que o club organizará a Copa do Rei. Nos non xuntamos cromos, o que intentamos é construir un equipo, non? En base a unhas características que non por repetidas deixan de ser importantes. O Río Natura Monbus ten atada a súa cuarta incorporación deste verán. Trátase do pivote norteamericano Alec Brown. Foi o propio Alec Brown
quien confirmou na súa conta de Twitter que esta temporada vai xogar no Obradoiro. O xogador de 22 anos e 2,16 de altura relacionouse ao Obradoiro verán pasado, pero unha lesión no ombreiro impedira a súa chegada. Xogador corpulento, Brown destaca polo seu tiro exterior e o seu poder intimidatorio. O Río Natura Monbús suma unha peza máis o seu novo proxecto. Trátase do ala pivot Angelo Calogiaro, estadounidense con pasaporte italiano, xogador de 26 anos e 2,05 de altura. Calogiaro formouse na Universidade de San Francisco e ten 3 anos de experiencia en Europa. A última temporada xogou na Liga Alemá no equipo de Bonn, promediando 12 puntos e 4 rebotes. Con Angelo Calogiaro, Obradoiro ten case pechadas as contratacións no xogo interior. Agora a peza máis cobizada é a dun base. Obradoiro xa ten un xogador máis para vindeira campaña, un reforzo importante pro xogo ofensivo. E ese home, Tyler House. Estas son imaxes del participando na Liga de Verán da NBA nas Vegas, cos Cleveland Cavaliers. Finalmente non foi fichado polo actual subcampeón da Liga e xogará o próximo ano no Obradoiro, que tiña os seus dereitos en Europa. House é un tirador que chega a Galicia dende a Liga Universitaria Americana. Alí, en 4 anos, logrou promedios superiores aos 20 puntos por partidos. Ten nacionalidade belga e será un dos referentes exteriores no equipo de Moncho Fernández. Río Natura Monbús, Obradoiro xa ten o cadro de xogadores completo. Este que ven é Donnie McGrath. A última fichaxe é un base estadounidense con pasaporte irlandés. Con esta incorporación, Moncho Fernández xa ten os 12 xogadores desta temporada confirmados. McGrath xogou a temporada pasada a Euroliga co Efes. Este ano, quería volver xogar competición europea, pero en vista de que non lle chegaba ninguna oferta interesante, decidiu aceptar a proposta do Obradoiro. Un 93 de estatura, 31 anos, e o seu posto natural é de base, pero pode xogar tamén como escolta. Esa está en marcha o Río Natura Monbús, con 7 caras novas, os de Moncho Fernández inician a pretemporada cun triángulo angular en Vila García ante Estudiantes e Gran Canaria. Queda moito por facer. O novo Obradoiro debe ensamblar todas as pezas. A inexperiencia non está enfrentada á calidade ou saber facer, non? E é onde nos apostamos. Sabemos que vai a facer falta un tempo para que coñezan, se adapten, entendan o que a vida en Europa, o baloncesto en España, pero estamos convencidos de que teñen a calidade para axudarnos a conquerir os nosos objetivos. Somos xeradores de ilusión, ese é o noso principal traballo. Eu penso que, de todas formas, a xente moi consciente de quen somos, de cal é o noso objetivo. E unha das grandes novidades no Obradoiro vai ser o estadounidense Tyler Hawks, un consumado tirador disposto a demostrar todo o seu potencial. Tyler House encaixa a perfección na definición de tirador puro. O Río Natura Monbús aposta por un anotador compulsivo para liderar o seu ataque. E o americano asume con naturalidade o seu papel. I'm comfortable with the name because that's what I've done my whole life. I've kind of been known as a shooter and I want to help the team in that way, but I want to be able to be an all-around player as well. House encabeza unha renovada versión do Río Natura Monbús, marcada pola xuventude do plantel. I think our guys have a lot of experience in other places, and I think if we come together and work hard, we can do some great things this year. A trayectoria do equipo pasa polas mans deste xogador. Que pasa, tíos? I'm the new American Tyler Haas for Obra. Really excited about the season, so come out and watch us.